O Ameixa Rock regresa un ano máis a Carril para cumprir o seu 10º aniversario. O evento levará a Carril música de primeiro nivel durante a vindeira fin de semana. Abrirá a edición coa celebración do Carnaval Rock o Venres 2. O sábado pola mañá terá lugar a visita guiada á Cortegada e os talleres de marisqueo. A música comezará dende o mediodía. Ao mediodía na Praza da Liberdade temos unha sesión vermú amenizada por unha rapaza que se chama Sophie Simmons, é inglesa, vive na Coruña e a verdad que toca un saxofón e fai moi ben. Despois, pola tarde, temos a actuación de Circote, que é para os máis mozos, na Praza de Liberdade de Carril, ás 7:30, non? Sí, ás 7:30, 7. Logo, ao rematar esa actuación de Circote, pois, sobre as 10:30, damos comezo o evento musical forte da xornada, que é o festival, claro, con Miguel Costas, Ruxe e Liberada Kraken. Liberada al Kraken é un grupo emerxente gañador do concurso de bandas. Dende o Concello felicitan o festival por dar oportunidades aos grupos que están comenzando. Pois afloran esos grupos galegos de rock que están empezando e que teñen unha plataforma pois moi boa aquí no Ameixa Rock de Carril para darse a coñecer, e esa labor, pois a verdad que é importante, non, nos festivais para dar visibilidade aos grupos que están empezando. A edición deste ano estará dedicada a Mulet, antigo presidente do Gato Negro e unha persoa que traballou moito por Carril. É moi importante por recuperar a memoria cultural de Carril. Por este edificio no que estamos se fixo gracias a que estaba el de presidente, estaba metido na presencia do Gato Negro e sempre tirou por Carril, estuvo aí apoiando desde a sombra sempre, sin facer ruido. Ademais do éxito musical e de promoción de Carril, dende o Concello destacan o importante papel do festival para poñer en valor a cultura da parroquia. Sempre está presente a illa de Cortegada, sempre ten que estar presente a Ameixa de Carril, sempre está presentes as persoas deste pobo, así que eso denota que se está facendo para tratar de botar unha man a Carril, para dinamizalo e para facer disfrutar uns días de boa música. Para celebrar a 10ª edición do festival, a organización presentou no Gato Negro de Carril a exposición que lembra os 10 anos do festival a través de diferentes imaxes como os cartéis promocionais de cada edición.